No capítulo de investimentos, que supera os 4 millóns de euros, destaca a partida de máis de 400.000 euros para a estación de autobuses, o pago da primeira anualidade de 125.000 euros para a adquisición da parcela do futuro auditorio. Destacaría pois o que é os 426.000 euros destinados á estación de autobuses, os 125.000 euros da anualidade da compra dos terrenos do ISM onde vai a ir o futuro auditorio, o pago da anualidade de Ferrovial do Alumbrado de 537.000 euros e despois, basicamente, algunhas melloras que teñen que ver coa remodelación da fachada marítima. Outra das principais áreas deste orzamento é o gasto social, que se incrementan un 7% con especial atención á dependencia. Os gastos de dependencia pois se incrementan un 30%. Aí podemos ver o que son os gastos na área social, que son estes mesmos que eu teño na miña man, no que ven dicindo que dun gasto social de 1.272.000 euros no ano 2015 estamos a pasar no ano 2018 a 1.832.454 euros. Manuel Ruiz destacou que se mantén o nivel de investimento a pesar da baixada dos ingresos por mor da conxelación de impostos e taxas. As contas propostas polo Executivo teñen como resultado un incremento de 700.000 euros de aforro neto, que quedaría nun total de 3,5 millóns. Pola súa banda, o nivel de endebedamento redúcese ata o 49,66%. O que é a deuda, pois está nuns términos máis que aceptables, menor que o comenzo da legislatura, e recordo que hai tamén un acordo dos grupos municipales que os ingresos extra do Ribeira Atlántica, que son de 900.000 euros aproximadamente, 700 e pico que se podrían utilizar directamente, van a ir a reducción de deuda.